Durante 25 anos, Quique Corbacho percorreu Galicia fotografando lugares da nosa terra que en moitos casos están sen descubrir. Dende fervenzas, ríos, bosques propios de contos de fadas, pedras gigantes encabalgadas que desafían a gravidade, montes furados polos romanos en busca de ouro, ata festas propias da nosa terra que amosan os costumes máis ancestrais da nosa cultura e que sempre son un espectáculo para a vista. A esta colección de fotografías, Quique chamoulle Anacos da nosa terra. Agora, a súa intención é a de dar a coñecer tal colección mediante esta exposición, que ademais de interesante, é educativa, xa que os nenos poden ir cos seus pais ou de excursión cos seus profesores a gozar das paisaxes ou a coñecer as festas típicas. Muíños do Folón, o Rosal, Pontevedra. Conxunto de 36 muíños en fervenza nos que aínda se conservan as marcas gravadas polos antigos canteiros, algunhas do ano 1702. Xunto a estes muíños hai unha rota de carreiros que nos permite ver as rodeiras que os carros ían deixando ao pasar polos camiños de pedra e gozar dunha preciosa paisaxe natural. Mosteiro de San Estevo de Ribas de Sil é un dos máis importantes mosteiros románicos da Ribeira Sacra. Foi reconvertido en parador turístico. Illas Cíes, Parque Nacional das Illas Atlánticas en Vigo, formado por 3 illas, Monteagudo, O Faro e San Martiño. Nestas illas atópase a praia de Rodas, que con 1.300 metros de extensión e 60 metros de ancho, as súas augas cristalinas e a súa branca e finísima area, está recoñecida como unha das mellores praias do mundo. Castro de Baroña está na parroquia sonense de Baroña, a Coruña, situado nunha península a que se chega por un istmo areoso no que xa nos atopamos as primeiras fortificacións destes vestixios. As Ermidas, fermosísimo santuario sito nunha preciosa paisaxe do río Vivei, en Obolo, municipio da provincia de Ourense, próximo á estación de esquí de Cabeza de Manzaneda. Canastros e cruceiros en Quins. Os hórreos son graneiros construídos en madeira ou pedra que se elevan do chan mediante piares ou pegollos que están rematados nunhas placas ou tornarratos para evitar o acceso dos roedores e con paredes con ranuras para asegurar a ventilación. O cruceiro é un elemento etnográfico representativo da cultura galega e da súa arte. Está cheo de lendas e mitos que aínda perviven hoxe en día. Fervenza de Melón, de gran beleza, con augas puras e cristalinas, situada entre os pobos de A Cañiza e Ribadavia. Ecoespazo O Reixo, sito na parroquia de Requeixo de Valverde, preto de Allariz, Ourense, é a obra resultante dunha intervención pictórica e escultórica do artista vasco Agustín Ibarrola sobre un espazo natural recentemente reutilizado. Pobo de Sada. O fermoso municipio de Sada atópase na provincia da Coruña, con increíbles paisaxes e sorprendentes festas típicas. Santa Marta de Ribarteme, no municipio de As Neves, Pontevedra. Festa na que os fieis van en procesión dentro de caixas de mortos para pedir favores á Virxe ou en agradecemento polos xa concedidos. Festa do Monte, Agarda. Celébrase a mediados do mes de xullo na localidade pontevedresa de Agarda. As bandas de tambores desfilan polas rúas desta localidade, facendo soar os seus tambores e bebendo viño ata chegar ao monte, onde a xente reúnese para celebrar unha gran romaría que se alonga ata a noite.
Festa do cocido en Lalín, Pontevedra. Festa declarada de interese turístico. Celébrase o domingo anterior ao domingo de Entroido e as súas orixes atópanse na reunión que os alcaldes da comarca do Deza tiveron en 1968 para atopar estrategias de difusión e comercialización dos produtos típicos da gastronomía da comarca. Festa do Boi, Allariz. Celébrase o día de Corpus Christi e consiste na solta dun boi que percorre as rúas deste pobo ourensán. Corpus en Ponteareas. Declarada festa de interese turístico nacional. Esmeradas alfombras de flores, arte efémero da artesanía floral, na que participa todo o pobo durante a noite para recibir ao mediodía a solemne procesión. Arribada, Baiona. A primeira fin de semana de marzo conmemórase na localidade pontevedresa de Baiona a chegada da calavera á Pinta ao seu porto coa noticia do descobrimento de América. Entroido de San Adrián de Cobres. Neste entroido, as madamas e os galáns danzan o son da gaita lucindo o seu fastoso e colorido vestiario con gran cantidade de complementos, cintas, colares, sombreiros, pulseiras, aos que cada ano vanse engadindo máis cintas e ornamentos. Santiago de Compostela, declarada festa de interese turístico internacional. O 25 de xullo celébrase o Día do Patrón de España na cidade de Santiago, dando ocasión aos visitantes e aos peregrinos de gozar da súa fermosísima catedral, do seu espectacular botafumeiro e dun ambiente de festa polas rúas que comeza na noite do día 24, cos fogos do patrón. Romaría de San Benito Belérez, declarada festa de interese turístico nacional, celébrase nos arrabaldes de Pontevedra. É unha das máis concorridas de Galicia, xa que a este santo atribúenselle poderes curativos, sobre todo das verrugas, o santo máis milagreiro. Sabucedo, Rapa das Vestas. Declarada festa de interese turístico nacional, celébrase na Estrada Pontevedra no primeiro sábado, domingo e luns do mes de xullo. Consiste en baixar os cabalos salvaxes do monte, conducilos polo pobo aos curros, onde máis tarde van ser abordados polos aloitadores, dous á cabeza e outro ao rabo, para ser tumbados e cortadas as súas crinas, e, en algúns casos, marcalos. Festa Vikinga de Catoira, declarada de interese turístico nacional, celébrase o primeiro domingo do mes de agosto. É unha das festas máis espectaculares de Galicia e atrae a visitantes de todo o mundo. Nesta celebración, as xentes do lugar e os visitantes vístense como guerreiros vikingos e sobre unha nave vikinga simulan o ataque e posterior desembarco que estes povos do norte de Europa levaron a cabo fai un milenio preto das Torres do Oeste. Destas torres, declaradas de interese nacional, hoxe só quedan restos de 2 das 7 que houbo. Entroido de Laza. O municipio ourensán de Laza é berce de tradicións ancestrais como o entroido, cuns personaxes importantes, os peliqueiros, que saen á rúa o domingo e o martes tirando terra con formigas e fariña aos visitantes e gozando de total inmunidade. Festa da Historia en Ribadavia.
Declarada Festa de Interese Turístico Nacional, celébrase o último sábado do mes de agosto. É unha traslación no tempo da festa celebrada nesta vila, na honra da Virxe do Portal, patroa do Ribeiro. Os veciños vístense de época e recrean o ambiente das rúas e os oficios da Idade Media.